Un ano máis a xuntanza dos maiores de Ribeira volverá a reunir a preto de 1000 asistentes no pabillón da Fieiteira, onde terá lugar o xantar de confraternidade. Previamente desenvolverase unha misa na igrexa parroquial e o seu remate partirán autobuses dende a estación para desplazar os comensais ata o polideportivo. O prezo do menú servido por Chicolino é de 16 euros, comporase de 2 mariscos, peixe, carne e postre. Tras o xantar e antes do baile procederase o sorteo de numerosos agasallos doados por empresas locais. E comenzaremos cunha misa ás 12:30, cantada pola coral polifónica, e logo a 1:15 abrirase as súas portas no polideportivo da Fieiteira, como se ven facendo ao longo xa destes anos. Despois da misa e de que xa todos esteamos co xantar terminado, facerase un sorteo de unhas donacións que van a facer os distintos comercios daqui da zona. E logo habrá baile. A partir do próximo luns, día 19, xa se poderán adquirir as entradas no Servizo de Tesourería do Concello. Terán prioridade os xubilados empadroados en Ribeira, aínda que tamén se habilitarán prazas para veciños de outros municipios.